Este é un conto máxico onde nada é o que parece. Veña, titúlase O e volo imos contar. Mirade aquí. Esta man non é unha man. É o cocodrilo Bernabé, que despois de xantar só quere tomar un café. Cocodrilo Bernabé, aquí tes o teu café. O podes tomar nun gran petroleiro e saludar así ao peixe larpeiro. E aquí tendes ao peixe larpeiro, que nada de vagar. Porque a gaivota non o pode papar. Ai, que ten unha pinza na boca. E a pinza non é tal pinza. É a aleta da escarapota, que xoga coa mazá porque non ten unha pelota. E a mazá verde e redonda. Escapou do cazador despistado, que en vez de borboretas colleu o teu zapato. Pero este é o teu zapato? É a dragona Fortuna, que quere xogar coa lúa. Mais a lúa só quere dormir. E vaite ti coa serpe Enriqueta e xoga coa súa raqueta. Mais a raqueta non era tal. É unha avioneta en pleno voo, que fuma en pipa e ten moita tos. É unha pipa para fumar que non é tal. Porque é un gatiño que os dentes quere lavar. Lava os dentes e os colmillos. Que ven o elefante cunha caixa faise un lío. Unha caixa sorpresa, sí, señor. Ou será un carro e un cabalo que no fuciño leva unha flor? Pois a flor é un agasallo. Do cocodrilo Bernabé, que está contento a bofé e o sombreiro pon no rabo. E colorín colorado, este conto está rematado.